Os concellos que constitúen a Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo posúen unha beleza costeira inigualable. Oleiros destaca polo Castelo de Santa Cruz, o Faro e a Aula do Mar de Mera ou a maravillosa Costa do Dexo. Na ría do Burgo atópase unha gran riqueza de aves marítimas e a ponte romana. E nas marismas da ría de Betanzos podes desfrutar dos diferentes observatorios ornitolóxicos que hai na zona, así como navegar en kayak ou nun catamarán eléctrico. A senda dos sentidos que vai de Miño a Ponte do Porco permite ao visitante adentrarse na natureza de cheo, mentres goza dunhas incribles vistas da costa. En Sada, o edificio da terraza e a aldea mariñeira de Fontán son lugares para pasear e desconectar. E se quere pode descansar nos diferentes areais que se atoparán no noso territorio. E que mellor lugar para rematar o día que no monumento ao Vixiador en Arteixo. Ven a descubrir a beleza e a paz das nosas praias. Sinte as Mariñas Coruñesas. Sinte cos 5 sentidos.